Neste lamentable estado atopábase a fin de semana a cadela etiopía cando deron a alerta ao Refuxio de Animais de Cambados. A cadela atopábase deambulando pola zona da Pastora, preto da igrexa de Santa Mariña, e segundo o seu estado, os veterinarios do refuxio creen que levaba preto de 2 anos sen recibir ningún coidado. Chegou con serios problemas de andar e de poder moverse por culpa do pelaxe que tiña. Ese pelo viña pois seguramente de un par de anos sen atender, tiña máis de 1 kilo de pelo morto, acumulado xunto con heces, con pises por culpa de non poder facer as necesidades por os nudos que tiña. Bueno, pois o sábado cando chegou, pois conseguimos quitarlle os máximos nudos posibles, e incluso algunhas que outras rastas que tiña, e bueno, pois ahora está como está. O pelo e a suciedade non eran os seus únicos problemas, xa que tamén tiña importantes feridas que tiveron que ser intervidas cirúrxicamente. Si, tiña un corpo extraño no cuello, na parte superior do cuello, foi intervenida, de feito cando fixamos a operación da cirurxía de esterilización, máis o tema da hernia que tiña inguinal, pois xa aproveitamos e miramos o bulto, tiña un corpo extraño, bueno, pois quitouselle e agora pois está cicatrizando. Dende o refuxo calculan que ten entre 6 e 7 anos de vida e que anteriormente tivo que ter un hogar, debido a que é unha cadela moi dócil. Agora tópase no refuxo recuperándose das súas feridas. Pois agora está en período de recuperación, evidentemente a cirurxía foi bastante complexa entre a hernia e a esterilización, aparte do corpo extraño, e agora pois está un pouco dolorida. Bueno, pois está con tranquilidade, toma a vida con calma. Hoxe pasaría da xaula costei un pouquiño, pero bueno, vai indo ben. Non é moi habitual atopar casos de abandono en tan mal estado como o que se atopaba Etiopía, pero o abandono de animais continúa sendo unha problemática. Home, en este estado, recordo, dos últimos que recordo, non recordo tan mal estado de tema de pelos, e é certo que algúns chegan pois, con alopecias, con problemas de sarna e demais, pero nese estado de crecimiento de pelo con eses nudos nunca o recordo. Pero bueno, sí que é certo que cans abandonados por desgracia, pois sí que aparecen moitos, a veces levan anos pola calle, a veces pois levan menos tempo. No refuxio de Cambados atópanse agora cunha importante cantidade de cans e gatos. A adopción de mascotas está aberta para aqueles que queiran dar unha nova familia a cadelas como Etiopía.